Kiko Cadaval conta contos que contan os mariñeiros. Conta contos da tradición milenaria árabe, pero os leva a Ribeira. Entón di, Manolo Chaboleiro, pero en cambio está contando a historia da morte en Ispahán. Sabes a historia da morte en Ispahán? Conta que un home estaba labrando na súa leira detrás da súa casa e tiña uns rosales, e detrás dun rosal apareceu unha figura extraña, como o grito de Munch. E el se asustou e dixo, a morte venme a buscar. A figura do medo máis profundo xa apareceu detrás dunha roseira, cos seus pinchos e el coas mans na terra, que dixe, a terra me meto. E fuxiu, dixo a súa muller, non lle digas a ninguén que me vou a Ispahán. E a súa muller calou durante 15 días. E el foi caminando durante o seu periplo, e daquelas atopou, ao cruzar un río, atopou un barqueiro. Daquelas, antes da ponte do pasaje, porque a ponte do pasaje se chama porque aí había unha barca. E todos os sitios onde se di o camiño do Vao, había un vado, antes de que a xente pasase por riba polos pontes, e un barqueiro. E o barqueiro di que son personas moi rudas e moi necias. Non sei por qué. Sempre ten un traballo moi aburrido. Pasar dun lado a outro, ir a Oleiros. Todos os días, na barca, ir a Oleiros todos os días. A veces tirando a corda, dunha corda, a veces tirando simplemente como se fósemos estes da Oleiros, os de Venecia. Gondoleiros. Gondoleiros! Os gondoleiros pasaban por ponte da pasaxe. E el non tiña diñeiro, e lle dixo, barqueiro, hei de pasar, pero non teño diñeiro. E dixo o barqueiro, se non tes diñeiro non podes pasar nin aquí, nin ningún lado do mundo inteiro. Pero teño 3 grandes segredos que te hei de contar, porque veño de fuxir da morte e atopei a sabiduría nesa experiencia tan profunda. Non é que vexa o túnel, o luz no túnel do túnel, sino que vin a gran realidade da miña vida. E che hei de decir os 3 grandes secretos, se me deixas pasar. O outro lado é que eu sexa o primeiro. E viña un montón de xente detrás e ele pensaba que iba a pasar. Ele quería pasar xa, tiña que fuxir da morte. E había un enorme río que o impedía. E convenceu o barqueiro. E dixo, o primeiro segredo é hecho de dicir cando poña a miña perna dereita no teu tabuleiro. Eran tablas. E dixo, barqueiro, aí vai o meu primeiro segredo. Pero son 3. E o primeiro é que non choveu que non escapase. Pero eso non hai que ser moi sabedorio para saber que é só mirar e o ceo está aí para quen queira mirar. Barqueiro, heche dicir que todas as grandes verdades non son únicas, sino que cando chega o terceiro ao outro lado deste río tan fondo e tan temeroso, saberás unha gran verdade. No medio do río, cos 2 pés encima da tabla, dixo, barqueiro, e che dicir a segunda, que se a primeira foi que se non chove, que non escampase, a segunda é que non escampou nunca, que non volverá a chover. Rascou a cabeza, como fai a xente que intentan, como as ideas están aí dentro, e parece como se a cabeza é moi pequena, se a rascas e a reblandeces, termina entrando ideas ou sabidurías que non estaban. É como se cando unha persona está cociñando e menea un pouco a pota para apurar. Non sei se é eso así, Ele rascaba a súa cabeza como a pota a ferver. E dicía, alguén me está enganando. Pero estaba facendo o seu traballo. E unha persona que fai o seu traballo nunca se engana. Como un servicio á humanidade. E ese home estaba fuxindo de quen? Da morte. Da morte. O que ele pensaba que era a morte. E iba a Ispahán porque pensaba que era o lugar máis ignoto do mundo. E dixo, barqueiro, estás a punto de saber o meu segredo de cando eu acabo de atopalo no meu xardín. Podes ir a atopar a morte no xardín. Podes pegar unha tella na cabeza, podes morrer. Pois eu atopei e fuxín. E atopei este. Se o primeiro é que non choveu, que non escampase. E a segunda é que non escapou, que non chovera. O terceiro gran secreto, e puxo unha perna xa no outro lado, dixo, é que se houbera máis barqueros como a ti, iban a comer hostias. E xa me fuxiron. E chegou outra moita xente. E quixo cruzar o río e o barqueiro ao mellor aprendeu algo daquela situación.
está nunha recopilación de Camiño Noia, que é a recopilación de contos populares seguramente máis grande e máis importantes de Galicia. Moi interesante, con recolletas etnográficas, o sea, con informantes, sabedes, un pouco a estrutura esa de que mo dixo, cando mo dixo, como se chamaba, a quen yo escoitou, de que maneira, e logo hai como versións. Eu que buscaba de facer é unha versión. E empecé contando a morte de Ispaján, que é unha historia que seguramente ten 2000 ou 3000 anos. E por lo menos me tiña a historia do barqueiro. Pero non quería saber que lle pasou ao home, cruzou o río e fuxiu. Se pode fuxir realmente da morte? Non, en teoría non. En teoría. Ele escapou. A súa muller non lle dixo a quen era que se iba. E a xente preguntaba, e logo onde está o teu Manuel? Manuel é outro asunto de Mohamed.